Pois o meu nombre é María Esther Teixeiro Lemos. Bueno, que agora escribo Teixeiro, porque es que gusta mo galego. Pois mira, a poda primeiro, dispous a atar. A vara que lle quedaba ataba son a cepa para cando tuvera o viño que non caera ao suelo. E dispós empezábase no mes de abril a dar sulfato a xofre. Sulfato con a máquina que había que andar ao lombo. Hoxe xa, xa van por as carreteras, xa se dá desde a carretera cunhas gomas, xa é outro... Pero daquelas non, daquelas unha máquina que había que traerla ao lombo, e un cartando auga e outro dando ese sulfato. Dispós de sulfatar, ben, cortar as ramas que tanto medran e os fillos que salen por baixo, que lle chaman chupós, chupós da cepa. Hai que sacarlos. Hai que sacarlos porque para que onde está o viño, que medre máis. Dispós a vir a vindimia, antes, direi o dante, non? Carretalas a bodega ao lombo, nunhos cestos de madeira, nuns cuncos de madeira grandes que levábanse, que eran de 60 kilos. Sei que chamábanse cestos, pero dicen que son culeiros. Non sei, pero chamélle cestos toda a vida. Ali, claro, o que vindimiaba, iba botando ali e facías un cesto bon, porque non querían moitos viaxes, querían mellor ir cargados, pero non tantos viaxes. Pero acórdame a cartar o viño en pelexos. Comprabas unha cabra que fora gorda, que xa tuverá 5 anos ou 6. E mataban aquela cabra, porque había que aproveitar a piel. Xa viña un que a sacaba, solo lle cortaba a cabeza, despois sacaba a inteira. Cada casa tiña un pelexo ou dous das cabras, porque viña un a facelo que tamén cobraba por facer ese pelexo. Porque atáballe todas as cousas donde pudera, como un zapateiro, que non vertera nada. Entón, despois aí que levaba canada e pico, cartaba su viño, hasta onde non entrara, hasta onde fora burro, ou cabalo, ou algo. Os homens ermagaban cos pés. Metíanse, eu acordo, nun escubar de madeira, nun recipiente de madeira grande, E os homens metíanse cos pés ali para magar as uvas. Cando estaba a cuba chea, por metíase dentro, que lle chamaban trollar a cuba. Trollar. Trollar quería dicir esmagar. Pero eu non sei por que lle dicían trollar. Non sei, pero entendíamos todos trollar a cuba. E bueno, despois había que aviñar 8 días, hasta que casi enfriaba. Porque o viño ferve, fermenta ali dentro. Porque o azúcar que trae volvese en alcohol. E fermenta ali dentro e aos 8 días tapábase. Tapaban unha concisa, que era a mellor tapadeira. E non podía chegar pa nada ali o aire. Despois había que saber que o viño para trasfegalo, porque cando está nesa cuba tamén hai que quitalo do bagazo e poñelo noutra. E cando se trasfegaba, tiña que ser a luna vella, porque na luna nova tamén se mareaba o viño. Eu tuve unha época que non quería na luna, pero agora volvo a crer un pouco. Sí, agora volvo a crer, non sei por qué. Porque no mar tamén hai mareas. E como hai mareas, digo, se no mar veñen esas mareas, na terra pode ser que tamén veñan esas mareas. E agora empeza a crer mar na luna. E despois viñan os arrieiros, lle chamaban os arrieiros. Os arrieiros xa xente, porque antes non viña viño da fora. Todo era, os da montaña tiñan que vir por ir á ribeira. E viñan nun carro, ou en bestas, porque non había outro transporte. E así lo iban vendendo. As vendimias eran preciosas e moi bonitas.
porque a noite había a gaita. En Noguera había os gaiteiros, lle chamábamos, a gaita gallega. O clarineto, o bombo, a pandereta. Pero tamén todos os días de vendimia non había gaita. Sábados e domingos, e así, o mellor jueves, que daquelas, o jueves era cando salían os mozos a ir andar mozas. Era o jueves. Ademais, os aturuxos, que se botaban por... Bueno, aturuxaba aquí, aturuxaba ali, aturuxaba en todos os sitios. E do outro lado, en Nogueira, na miña aldea, que é en Nogueira, do outro lado está Ribeiras de Miño. Entón, chamábanse, uns eran papeiros por o papa, ou non sei por que, e outros eran rabudos, por os rabinos, ou non sei por que veo eso non sei. Non sei por que veo. Pero debía ser por os rabinos que houbo e por o papa. Entón, estaban enfrentados toda a vida nas vendimias, pero moi lexos, solo berrándose, que soía como agora os teléfonos. Ei, papeiro, ei, rabudo, berrábanse canto, porque un respondía yo outro, sempre. Cando berraban, ei, rabudos, nos berrabamos, ei, rabudos, e eles berraban, ei, papeiros, e despois aturluxaban todos, mulleres e homens e todo. Era moi divertido eso todo. Vivíase do viño, pero mal se vivía. Traballábase moito para comer moi pouco. Entón, había que buscarse algo, porque este viño iba en decadencia, porque a xente xa iba collendo das botellas que non se lle estropeaba. O meu home non quería. Era contracorriente. Estábamos contracorriente. Pero, meu home, se estábamos nunha miseria, seguíamos na miseria. Entón, eu dixe, eu non vou seguir así. Vamos tratar ou marcharse de aquí ou algo. Pero eu tiña uns irmãos que, bueno, tamén estaban ben. E o meu irmão, pois sí, o meu irmão tiña negocio, ele xa era moi emprendedor. E ele era o que me dicía, queres cartos? Porque as cousas non se fan sin cartos. En aquela época que non había tanto, e que me chamaron de todas. Ademais, claro, é que dicían que íbamos ser a ruína de Ribeira. Por levar o viño para unha bodega e poñerlle a etiqueta. Porque a xente estaba toda de vendelo así. Non entendía outra cousa. Conseguí a etiqueta, pero pasei moitas. Que había que ser unha bodega donde houbera cousas de sanidad, que estuvera, por sanidad, que estuvera máis limpia. Eso todo. Entón, puñémonos a facer unha casa de bodega, non casa, unha bodega, con bloques. Bueno, cando fui a agricultura a primeira vez, nadie creu en min, porque era unha tarea moi difícil para levála eu, e non tiña que me asesorara. De verdad que queres emprender eso? Dixen que sí, que me gustaría. Entón, despois me axudaron todos. Pero custou, moito papeleo. Todas as semanas iba a Lugo. Xa estaba canso. Algún día dixen, por que non olvido isto? Pero, bueno, pero creo que era máis forte dicir, vamos, ou marcharse ou salir desta miseria. Se podemos salir, que tamén era aventurar. Pero despois xa veo o Vicuñas, a Abadía da Cova, non é cos que están agora, co señor que morreu, xa veo onde a nos, xa empezou e tiña cartos. Puñeron 20 bodegas, entón xa todos foron a agricultura a poñerse dados de alta, entón sí. E despois puñeronlle Ribeira Sacra en conxunto, porque o Sil é máis aquí.
o que collía, o sil, bueno, e o miño. Isto chega a Porto Marín e vai ás Teixeiras a Orense. E así emprendemos todo. Eu todo quería tan rápido e rápido non chegaba nada. Bueno, pero máis tola ainda me puñeron cando foi o ecolóxico. Un día chegamos a unha viña que a viña sin nada, nada, nin unha sola herba. Toda aí dura, nin unha sola herba tiña. E dixen, por que estamos matando a terra? Esa terra está enferma cando non bote herba. Ora botase herbicida. Nós non, porque está nese mundo. Pero ahora danse sistémicos, que antes había sulfato de cobre, que viña auga que o lavaba, non quedaba na uva. Ahora queda todo na uva. E aí é o que estábamos tomando, porque antes xa non se... Porque antiguamente os meus pais carretaban toxos para a ribeira. Toxos, follas, esterco do ganado, que había ganado para comer nós. E nos carretamos moitos toxos tamén para a ribeira, aquí, para abonar. Pero despois empezou a vir a química, xa nadie daba un toxo, xa non había un toxo, xa non se carretaba un toxo. Pero a química foi ese barco que ardeu na alta mar, que viña de química e prendeu lume, mira como estarán as cepas. Se antes non daban nada disto e collían viño, porque nós non o imos coller. Dixen, se nos estamos matando. Pero claro, foi moi duro, moi duro. Eso foi máis duro. Porque me dixeron, mira, ahora xa vai facer outra bodega, xa visto os pantalos ela, xa non sabo que facer. É que xa non me deixaba. O meu home tampouco estaba a favor meu. O que pasa é que eu, cos meus irmãos, non necesitaba do meu home. Iba facendo sin necesitar tanto, porque os meus irmãos poñían os cartos e a idea iba poñendo eu. Bueno, pues, non quero contar máis historias, porque eu que sei. Pero eso foi, esa é a verdade que me pasou. Pero despois dicíanme, mira a túa ribeira, tenche flores. Claro, as ervas botan flores toda a vida. Mira, a ribeira, eu agora nadie me dice nada, nada de nada. Teña herba, non teña. Saben que non collerei tanto viño porque os sulfatos non son agresivos de tornar tanto. Pero a min tampouco me importa. É un ano que non o collo. Outro ano, un ano que non veña moi malo, collo igual de viño. Un ano que veña algo máis malo, como este ano que foi tan malo, pois collese algo menos, pero tampouco me importa. Esa foi a miña vida, desde nena hasta agora que son vella. Se non perdo a cabeza, como eu perdo, pois será hasta a morte. Porque gustaríame ver a máis xente metida no ecolóxico, non maltratar a terra, e que pudéramos comer todos algo bon, aunque non fora máis caro, pero que fora algo bon. Eu diría a mocedá, dispor de respetar o medio ambiente, que o necesitamos moito por o aire que respiramos, dispor de respetar o medio ambiente, que non lle teñan medo á terra, que a terra dá cousas boas, o que non a dá é a química. A química non dá cousas boas, que sempre os resultados son malos. Claro que temos que ter adelantos tamén para a terra, pero que non a despreciemos como non estamos despreciando. É da terra que tamén vivimos, e por o menos que comemos sano. Ese é o que lle diría a mocedade.